Hola a todos, hola a todas. Imos en esta ocasión mirar e coñecer esta ferramenta que está aquí case desaparecida, que é a máscara rápida. Fixadevos que a icona é un cadradiño de liña discontinua que casi non se ve. Se prememos aquí, o que obtemos é a mesma imaxe que xa tiñamos cargada, pero cunha tonalidade rosada. Ben, se agora collemos o lápis e pintamos en cor branca ou collemos directamente a goma, porque a goma o que fai é pintar calquera cor coa cor de fondo, que neste caso é branco, e pintamos por riba da imaxe, pois, que sei, podemos poñer algo así. E agora volvemos a darlle ao botón da máscara. O que obtemos é unha selección que coincide coa zona que volvemos transparente. Por iso unha máscara, porque todo o que non volvamos transparente queda tapado. Así que editamos, copiamos, creamos un documento novo e vedes o resultado. Ben, outra posibilidade é aplicar a máscara e agora aplicar sobre ela, por exemplo, un degradado. Así que collemos esta ferramenta, collemos esta gradación, que xa é xusto a que necesitamos. Aquí temos moitas formas de aplicala. Imos coller a forma radial, poñémonos sobre o motivo central que queremos destacar e desplazámonos radialmente. Vedes que a máscara, partindo do centro, desaparece e vai aparecendo gradualmente. Fixadevos que se aplicamos directamente sobre un documento novo, por exemplo aquí, se aplicamos isto directamente, esta ferramenta directamente, o que temos é isto, desde branco ata negro, un cambio gradual en dirección radial. Se en vez de radial o fixésemos pois así, por exemplo, teríamos un degradado gradual desde aquí ata aquí. Ben, pois ao facelo sobre a máscara, o que producimos non é o cambio da imaxe, é dicir, non borramos a imaxe para poñer esas cores, senón que actuamos sobre a máscara, facemos a máscara degradada de máis a menos. Así que, se agora o convertemos nunha selección, imos ao botón dereito, copiamos como queiramos, creamos un documento novo, vedes que aparece a zona central que se ve mellor e despois xa vaise transparentando pouco a pouco ata desaparecer. Para ver mellor o efecto, se introducimos unha capa nova, cor branca, por exemplo, e a poñemos detrás, aí, pois o efecto sería este. Se non nos gusta, pois podemos probar, por exemplo, cunha capa negra e o mellor efecto pois é máis bonito, parece que estamos mirando por uns prismáticos. Ben, en calquera caso queda aí a idea. Outras posibilidades, poñamos que vamos a seleccionar nada de momento. Poñamos que seleccionamos un rectángulo con intención de facer un marco para esta foto, por exemplo así. Ben, temos unha zona rectangular seleccionada. Se agora aplicamos a máscara, o que nos queda é isto. Esta zona está seleccionada, queda limpa, e a máscara queda só na outra parte. Agora, con esa parte, calquera cousa que fagamos vai afectar solamente a esa parte da máscara. Así que, se nos vimos a filtros e aplicamos, por exemplo, este filtro, que está moi ben, que está aquí en distorsións,
dá moito xogo, ainda que agora non nos imos meter moito con el, pero podes probalo pola vosa conta. Se agora aproveitamos para facer remuiños variados, pois aceptamos, vedes que a máscara se deforma e adopta esta nova forma. Así que se agora convertemos isto nunha selección, pois podemos actuar sobre esta parte que nos quedou desa forma tan irregular. Imos a seleccionar, cambiamos, invertemos para afectar a zona do marco, non a zona central. E agora, pois, por exemplo, pois collemos esta ferramenta e con este mesmo patrón, pois enchemos esa zona, por exemplo. Fixadevos que podemos encher ou o a cor do primeiro plano ou de cor do primeiro plano, de cor de fondo, ou co patrón. Nos escollemos patrón, pero en realidade o que estaba buscando era o de debaixo. Isto. Podemos encher ou toda a selección ou solamente cores semellantes onde fagamos clic. Se o facemos así, por exemplo, facemos isto, pois vai aparecer só nesas zonas. Pero bueno, se queremos todo, pois non temos máis que marcar aquí, facer clic e queda desta maneira. Seleccionando nada, a imaxe quedaría así con un marco original. Despois xa para gustos, pois cada quen pode facer os amaños pertinentes, pero bueno, é unha forma diferente de presentar a imaxe. Creo que de momento de máscara rápida imos servidos. Gracias pola atención e ata a seguinte lección.